A voceira nacional do BNG respaldou hoxe en Sanxenxo os seus compañeiros da formación a nivel local. Para Ana Pontón, o sucedido no municipio demostra o nerviosismo do Partido Popular de cara ás vindeiras eleccións. Eu pediríalle ao señor Rueda e ao señor Feijóo que non sigan adiante con esta moción encuberta de censura a un goberno elexido democráticamente nas urnas e que non sigan adiante cos pelotazos urbanísticos en Sanxenxo e con este pelotazo á democracia que significa o que vamos a ver nos próximos meses. Eu creo que Sanxenxo é un concello que debería de ser noticia non por ser o epicentro do transfugismo, sino por os seus valores, polos seus recursos. Segundo o edil David Otero, non se coñecen os verdadeiros motivos que levaron os 3 edís de Sal a entregar a alcaldía a Telmo Martín. Para os nacionalistas, detrás do novo bipartito que dirixirá Sanxenxo a intereses urbanísticos. Hai unha cuestión urbanística que ademais é célebre, que é o feito da legalización nun edificio da antiga constructora de Telmo Martín. Pende unha orden de demolición parcial da fachada e neste momento podemos demostrar que hai unha solicitud de legalización e sabían de antemán que o BNG non iba a acceder a participar dese tipo de maniobras e en consecuencia volvemos ao mesmo, volvemos ás sospeitas urbanísticas. O edificio ao que se referiu Otero é o coñecido como Valle Inclán, construído no Paseo de Silgar. Esta mañá o edil de urbanismo Daniel Fernández informou que no mes de decembro a comunidade de propietarios do inmoble presentou un estudo de detalle no Concello para a consolidación da fronte marítima, solicitude que asegurou era coñecida polo voceiro do BNG. Eso sempre depende dun xuez, o sea que nunca vai depender deste Concello a legalización dese edificio. Por lo tanto, eu non sei que se refiere o señor David con isto dos favores políticos. E eu creo que aquí nós o que somos uns administradores, nós como políticos o que temos que facer é darlle trámite a todas as solicitudes que se fan do Concello, ben sea por iniciativa municipal ou ben sea por iniciativa privada. Pola súa banda, Pontón defendeu que o BNG continuará traballando para ofrecer unha alternativa aos veciños que seguen apostando polo cambio democrático.